Antonio Frizo, director de Galicia Digital, explica a operación na que estamos metidos, o proxecto Manuel Rodríguez López. Ben, máis para aquí, mellor así. Bueno, antes de nada, bons días a todos e moitas gracias por compartir esta inauguración con nós. O proxecto Manuel Rodríguez López naceu xa hai 7 anos, varios dos presentes aquí estábamos hai 7 anos cando falábamos do que iba a ser o proxecto Manuel Rodríguez López, que naceu con unha idea de unha serie de amigos e de familiares para falar da vida e da obra de Manolo, tamén para que quizáis en algún momento conseguir que o Día das Letras Galegas se dedique tamén, pero bueno, é un obxectivo máis a longo plazo. A cuestión é que o proxecto naceu hai 7 anos, posiblemente naqueles momentos non éramos conscientes de a onde íbamos a chegar con este proxecto, porque hoxe en día podemos dar unha serie de datos do que foi e do que sigue sendo. As 3 liñas principais do proxecto Manuel Rodríguez López son a primeira, a exposición que vedes aquí, unha exposición que xa leva percorridas cerca de 50 vilas e cidades por toda España, tamén en Portugal. Este ano ainda nos queda por ir a Sevilla, a Pamplona e a Santander. Seguramente cando rematemos o ano estaremos cerca dos 20.000 km recorridos por a exposición de Manolo. A segunda liña, a web Manuel Rodríguez López, que tedes naquel panel, onde se recolle toda a información que ao longo destes anos fomos recompilando acerca da súa vida, da súa obra. Está, entre outras cousas, a súa obra completa, tanto publicada como inédita. Hai centos de fotografías, de vídeos, de audios, e é unha web que ademais visitan máis de 100 persoas cada día. Pretendíamos no seu momento facer unha das webs máis importantes que tivese un escritor galego, coido que podemos decir a día de hoxe que o conseguimos. A terceira liña do proxecto son unha serie de publicacións que, bueno, tedes por aí. A primeira delas é este folleto que recolle íntegramente os contidos da exposición, porque a nosa idea é que esta exposición non sexa simplemente algo que se ve nun momento determinado e que se esquece, sino que cada unha das persoas que ven poida levar toda a exposición para a casa. Temos tamén a antoloxía poética, unha pequena escolma da obra de Manolo, realizada polo seu fillo, por Santiago, e por Xesús Alonso Montero. E por último temos tamén Manuel Rodríguez López 25 anos despois, que onde 50 persoeiros da cultura galega falan de Manolo, lembran a Manolo desde distintos puntos de vista. Estes son os principais elementos do proxecto, un proxecto que non sería posible sen a colaboración de numerosas institucións, empezando pola Xunta de Galicia a través da Secretaría Xeral de Política Lingüística, a Deputación de Lugo, por suposto, o Concello de Paradela, e hoxe queremos agradecer moi especialmente ao Concello de Foz e ao seu alcalde que nos permitise estar hoxe aquí. Eu personalmente teño que decir que si normalmente xa sempre me sinto en Foz como na miña casa, porque é a miña casa, pois hoxe, por suposto, que non é unha excepción, así que moitas gracias. E nada máis, seguimos adiante co proxecto, seguiremos falando de Manolo Rodríguez, emigrante galego, poeta obreiro, home bo e xeneroso, e esperemos que durante outros 7 anos, por lo menos, seguramente moitos.